Bueno, pois desde o Concello de Marín e sobre todo desde o CIN, desde o Centro de Información á Muller, o que tratamos é de ofrecer para todas as idades, ante todos os inconvintes, esa posibilidade de ir camiñando neste obxectivo que tratamos de acadar, que é da igualdade da sociedade. Por iso traballamos sempre en rede, sempre de xeito coordinado con todos os centros educativos, tratando de poñer a disposición os medios que temos. Temos medios desde o punto de vista psicolóxico, desde o punto de vista xurídico, e tratamos en definitiva de botar unha man e sobre todo que os coñeza a xuventude, porque podemos servir de moitísima, sobre todo, axuda nun longo camiño que todavía nos queda moitas metas que acadar. Bueno, pois en Marín levamos xa moitos años traballando e sobre todo penso que un premio a ese traballo das profesionais que poñen en marcha pois un centro de información á muller con todas as súas posibilidades, que dan o mellor de si mesmas, que se ofrecen a colaborar con familias, con particulares, con xente moza, con xente maior, pero sobre todo a seguir e a tratar de acadar eses obxectivos que decíamos antes. Creo que estamos pasando semanas malas, semanas tremendas, e temos entre todos que codo con codo seguir vixiantes, seguir camiñando, non desanimarnos, pero sobre todo saber e pensar que temos na nosa man moitísimos recursos que temos que utilizar. E a mí só me queda felicitar ese traballo. Este non é un traballo normal, é un traballo de xente moi implicada que trata en definitiva de facernos mellor a nosa vida. Polo tanto, temos que utilizar estes recursos porque o mellor que temos é ese capital humano que trata en definitiva de acadar ese obxectivo que decíamos antes, de facer unha sociedade máis igualitaria. Eu son Marián Sánchez, son directora e psicóloga do CIN de Marín. O CIN é un recurso municipal de carácter gratuito financiado pola Xunta de Galicia a través da Secretaría Xeral da Igualdade. No CIN de Marín, concretamente, traballamos 3 profesionais. Eu son a que exerzo a dirección e a atención psicolóxica, a miña compañeira Clara é a que exerce a atención e o asesoramento xurídico, e despois temos a compañeira que fai funcións de administrativa, que é Paula. Neste caso, o CIN o que pretende, sobre todo, é dar unha atención integral. As protagonistas neste servizo son as mulleres especialmente vulnerables, mulleres en situación de vulnerabilidade e mulleres vítimas de violencia de xénero. Tamén atendemos ao colectivo LGTBI. Podemos atender a calqueira persoa no Centro de Información ás Mulleres, sobre todo cando necesita asesoramiento, algunha orientación a nivel sociolaboral, sobre todo tamén a nivel de información sobre o principio de igualdade entre mulleres e homes. O día a día pois é a través de citas, excepto as urxencias, que neste caso veñen derivadas da Policía Nacional, pola UFAM, a Unidade de Familia e Muller, da Comisaría de Marín, os centros de saúde, os xulgados, e neste caso sí que atendemos fora de cita. O noso horario é de 8 a 3 da mañá. A evolución da igualdade a día de hoxe penso que basease nunha situación de superación dos dereitos básicos, como era o dereito ao voto, o sufraxio universal, como foi o acceso á universidade, á formación académica que non tiñamos as mulleres. Esos eran dereitos dos primeiros movementos feministas, e incluso o uso dos anticonceptivos, a liberdade na nosa sexualidade. Agora é diferente. Penso, desde a nosa perspectiva, que temos que traballar, sobre todo, cunha masculinidade máis corresponsable. O obxectivo é traballar coa poboación masculina, cos homes,
porque creo que é necesario que sepan que a igualdade beneficianos a mulleres e a homes, e creo que a perspectiva vai por aí, traballar con eles para que adquiren esa conciencia, esa sensibilización necesaria e academos a igualdade en todos os niveis da nosa sociedade. Hola, yo soy Clara, soy la abogada o asesora jurídica del fin de Marín, y los principales problemas que se encuentra una mujer víctima de violencia de género cuando acude a nuestro centro pues son, en principio, la cantidad de inseguridades y de preguntas que se hacen, no tanto del procedimiento, sino de lo que va a ocurrir pues, con sus hijos, con su situación económica, a veces la dependencia que vemos, el vínculo que tiene emocional con el maltratador. Con respecto cuando avanza el procedimiento, con respecto a los niños, bueno, pues la situación del régimen de visitas, el régimen de custodia, las pensiones de alimentos, es importante para ella estas situaciones. Y después, cuando se produce definitivamente la ruptura y tiene que acceder al mercado laboral, nos encontramos a veces con mujeres pues, bueno, que se han permanecido en sus casas, al cuidado de sus hijos, entonces se les hace como no sé, una situación, como un abismo tremendo, tener que volver al mercado laboral, la brecha que encontramos digital para nuevas tecnologías con respecto a las mujeres jóvenes o con la gente joven que accede al mercado laboral y que tiene que competir. Y bueno, en esta situación de acompañamiento a estas víctimas de violencia, pues detectamos todas estas situaciones. Colaboramos con outras institucións para promover a igualdade a través do traballo en rede, verdade, principalmente, sobre todo coas compañeiras dos servizos sociais municipais, importantísimo, e despois todos os outros servizos ou institucións como xulgados, centros de saúde, a policía local e nacional, etc. E despois tamén participamos, verdade, sempre na formación da Secretaría Xeral de Igualdade, que realiza todos os programas que saen a difusións das súas actividades, etc. O PIF, que é un servicio municipal do Concello de Marín, a creación do PIF pensamos que ha suposto un importante recurso a disposición das familias de Marín, a diferencia con o punto de encuentro familiar é que no PIF nos derivan as familias que teñen problemas para as visitas das crianzas, e o que se pretende é facilitar e normalizar as visitas e a relación canto antes, non? Como progenitor, non custodio, non son tuteladas, a diferencia do punto de encontro. Bueno, temos unha responsable que se fai cargo, que é Marta, con a que estamos en continuo constante contacto. Bueno, é un recurso que funciona moi ben, que creo que é moi resolutivo para moitas familias, e é moi interesante, a verdade. Temos un montón de iniciativas tamén en diferentes casas de cultura para as zonas rurais do noso municipio, que é o punto de igualdade e non discriminación, porque víamos que non se achegaban os recursos ás parroquias que nós tiñamos que achegalos, verdade? Sí, temos tamén unha iniciativa LER para compartir coa cidadanía, que está situada tamén nesta finca, que é un lugar maravilloso onde está situado o CIN e Servizos Sociais. É unha iniciativa que ten moitísimo éxito tamén. Comparten lecturas en valores de igualdade, non discriminación. E despois tamén, finalmente, temos algo que foi logrado pois fai en torno ao Día Internacional da Muller, o 8M, que é a colaboración constante agora coas farmacias do noso municipio, verdade? Sí. Que van a ser utilizadas pois como recurso, como punto seguro de violencia de xénero. Sí, e van a comunicarse constantemente tamén co noso servizo, non? Derivando usuarias ou facilitando a información sobre o CIN. Sí, temos tamén intervención no rural, a través das casas de cultura, con os puntos de información e divulgación do noso servicio, de nosas prestacións. Pois o recibir o premio FEMUPO é
bueno, pois ás veces o traballo que ten moitas ingratitudes e moitas problemas é unha motivación para seguir traballando. Isto penso que supón para mí. Sí, para min é incentivar no meu traballo diario. O CIN de Marín leva dende o ano 2004 unha trayectoria longa. Cando xa tes un camiño andado, que alguén te recoñeza que o estás facendo máis ou menos ben, pois é moi gratificante, sobre todo con outras asociacións que tamén traballan no mesmo. Eso quere decir que algo estamos facendo ben, non? Pola xente, pola igualdade contra a violencia de xénero. Para ti, Paula? Bueno, que eso, que non lo hacemos tan mal. Grazas, dende logo. Temos que agradecer de todo corazón o premio recibido de Mulleres FEMUP.